Cabo Burela, unha punta, unha pedra, un pobo. Unha punta porque é punta do cabo. Unha pedra, mellor dito, é un conxunto de rochas, porque a pedra con maiúsculas é a da Pena Burela. É un pobo ou unha vila, Burela de Cabo. Así aparece en todos os mapas e cartas náuticas. Co noso Cabo Burela pasa unha cousa moi curiosa, é que non nos saleu nada mariñeiro, porque non vale, os mariñeiros non podían tomar as referencias polo cabo, senón perdíanse. Isto antes de, xa falaremos, había outras referencias, pero esta non lles valía. En segundo lugar, referencias non, pero no século XVIII tense atestiguado de que aquí había como un facho ou unha atalaya. Explícome, consistía nun punto de vixía onde había amoreado leña para, en caso de perigo, invasións, en mediados do século XVIII, calquer barco que se iba a pique, encendíase, entonces este cabo funcionaba como colateral do de Ribadeo. Máis cousas, segundo a tradición, tamén vale como divisoria de augas. É dicir, si chove do cabo, chovía en San Ciprián, pero en Burela non. E no caso de ventar, si ventaba do cabo, á noite quedado. E o que dicía antes, non era moi mariñeiro, pero sí moi labrego, porque aquí, por esta zona, alindaban as vacas os rapaces da parroquia ou da vila. Cando había fame, porque botaban o día cos animais, baixaban á cala que hai aquí detrás a coller lámparos. Cun pico, e os rapaces traíanos nas tocas e as nenas nos mandiles. Outros aquí detrás das penas facían o lume, e claro, co lume os lámparos salen e quedan limpiños. E os comían, hasta que chegaba a noite e volvían co gado para a casa. A existencia de castros no litoral cantábrico lucense está constatada, obviamente, en todos os lugares da costa. Entendidos como recintos fortificados, rodeados de muros, murallas ou foxos, eran a forma de asentamento típica da Idade do Ferro, con unha pervivencia posterior tamén e que chega incluso ata a época romana. Pero non solamente temos os castros como asentamentos e lugares de poboación, sino que tamén temos todo o material, toda a cultura material que se atopa asociada a estes recintos. Os elementos da cultura material atopados nos castros galaicos fálannos dos nosos antergos. Hai moitos obxectos e moitos artefactos asociados a estes asentamentos, pero, desde logo, hai que destacar un sobranceiramente. Concretamente, vamos a falar do Torques de Burela. O Torques de Burela é, como vedes aquí, un colar ríxido en forma de C, con remates volumétricos e decoración engadida, con filigrana na parte central exterior e con unhas arandelas ao redor dos tercios inferiores da varilla. Estes remates volumétricos, en este caso moi grandes, chámanse de doble escocia ou de doble tronque de cono. Pero que ten de especial o Torques de Burela? Con respecto aos outros torques castrexos que temos, está clarísimo que o que destaca é o seu peso e o seu tamaño. Este sobredimensionado desta peza que é común, como decíamos, aos torques áureos, castrexos e tamén a outros torques europeos, ten a particularidade de que pesa 1812 gramos. Entonces, é un dos torques áureos máis grandes da protohistoria da Península Ibérica. Con respecto ao seu valor, a parte do valor material, porque está feito en ouro de 24 quilates, pois ten tamén un valor histórico porque nos fala da cultura material castrexa e incluso posteriormente ata a época galaico-romana, ten un valor artístico porque estamos a falar dunhas técnicas e dunha ourivería absolutamente excepcional que falaban da capacitación do ourive ou do obradoiro metalúrxico donde se realizou, e logo tamén ten un valor importante identitario.
e porque esta peza, agora mesmo, asóciase sempre ao pobo de Burela e forma parte, como sabedes, das súas insignias oficiais e da súa historia. Estes castros estaban situados estratéxicamente, concretamente estamos a carón do cabo de Burela e foi en estas terras donde se atoparon tanto o Torques de Burela, isto é unha copia, o orixinal está exposto no Museo Provincial de Lugo, como a Arracada de Burela. O xeito de que tiña este tamaño ten un simbolismo ou unha función distinta a un torques habitual. Un torques normal era, como decíamos, para portar no pescozo de xeito habitual, como símbolo tamén de poder ou de xerarquía. Pero este torques con 1812 gramos de peso, desde logo que sería difícil leválo a cotío e posto no pescozo. Entonces ten que ter outro significado e outro simbolismo. E estamos a falar que probablemente debido tamén ao que se invertiu en ouro en esta peza e tamén o que costou facela, pode que sexa unha peza representativa dunha familia, dunha etnia ou dunha comunidade, máis que dunha persoa particular. Isto é un dos valores, como decíamos, distintivos do Torques de Burela con respecto aos outros torques castrexos.